xa non teño camiño de volta, que aínda tes Escoitade. que percorrer. Se son así country, rock, se son peculiar de unha banda que podemos de banda galega, pero se queremos matizar aínda máis, entre Coruña e Santiago. Santiago, por aí se move. Chámanse Uns. É un dos seus membros e componentes é Xavi Ferreiro. Xavi, bos días. Bo día. Que tal senta escoitar as cancións así da banda pola radio? Pois unha maravilla escoitalas aquí en Radio Líder, sí, un placer. Benvido. Gracias. Uns. Así como soa, un NS. Uns. Sí, a ver, cada vez que nos presentamos damos unha razón diferente porque nos chamamos así. Que toca hoxe? Nos inventamos unhas siglas, cousas así, pero bueno, a idea é uns porque nos facía graza aquelo de quen toca hoxe, pois tocan uns. Tocan uns. Simplemente. Bueno, unha banda de country, de rock, que bueno, que todos os xéneros son para explorar, un se sinte cómodo e demais, pero ben é certo que o country e Galicia así a priori pois non pegaban moito en si mesmo. Como nace Uns? Como se vai conformando? Como chegan esas raíces e como chega a este plantexamento de estilo? Pois mira, pega máis do que pode parecer así a simple oído, a simple vista, porque estamos falando de sons do Atlántico, non? Sí. Se o pensas ben, non quero poñerme aquí a dar un discurso ao respecto, a filosofar, pero bueno, a música irlandesa, a música galega, os sons do Atlántico, é verdade que toca, unhas sí, estruturas, si unhas melodías, no? Pois sí que aparecen, pero bueno, o caso é que nos, bueno, temos querencia polo rock e ademais, bueno, somos country, somos aquel primeiro rock pois de Elvis, de Johnny Cash, non? Tiramos por aí. Unha banda que nace cando? Pois nace, mira, xa nos coñecíamos dende hai moito tempo, pero nace en 2022, o sea, todos os 4 componentes nos coñecíamos. A cuestión é que eu tiña varias cancións, porque eu tamén toco en solitario ás veces. Eu tiña unhas cancións preparadas que tiñan este son, propúxenlle aos meus compañeiros, a Óscar, a David e a Pablo, decir, mira, teño estas cancións, gustaríame facer algo con elas. E eles, pois, dixeron, pois vamos, de entrada podemos probar a gravalas. E como a cousa fluía e nós cando tocamos xuntos pois nos divertimos moito e creo que transmitimos eso tamén nos concertos, pois montamos o grupo, pois xa digo, no 2022. Tedes un EP, non? Xa grabado sí, para... Temos un EP, bueno, xa temos un do 2022-23 autograbado, autoproducido, Auto son máis maquetero, poderíamos decir, e agora estamos pendentes de que saia publicado xa algo grabado máis, digamos, máis profesionalmente, que estará en Spotify e en outras plataformas, non? Vale. Unha colección de 4 cancións. Vale. En galego? En galego, sí, creemos que, bueno, a min de entrada xa me sae escribir cancións sobre todo en galego, poderían ser en inglés, pero queríamos xuntar eses sons, como decíamos, do outro lado do Atlántico, coa nosa lingua, que, como dicía ao principio, pegan máis do que parece, e de vez en cando vemos que esas estruturas, incluso da música tradicional galega, pois conflúen con este sonido americano, non? Ben. Ides estar, bueno, recollendo, estando en diferentes concertos, recollendo información que teño por aquí, que ides estar este mesmo sábado actuando en Santiago de Compostela. Sí, na cafetería do CEGAC, que se chama Espacio X, ali que é un sitio magnífico para tocar, porque se acompaña o tempo, que esperemos que sí, imos tocar no exterior, tendo en conta que ali está o Parque de Bonaval, entón pode ser un sitio chulo. Claro, o marco é incomparable, como se di sempre dos marcos, non? Que son incomparables, e ademais 8 da tarde, unha boa hora aí, co lusco-fusco, co sol por, non? Ni moi cedo ni moi tarde, horario infantil, xuvenil, adulto, para todos os públicos. Vale, pois Espacio X, no CEGAC, este sábado, 8 da tarde, capítulo de actuacións, claro, unha banda... Está moi ben as grabacións, está moi ben ensayar e pasalo ben, pero un quere mostrarse, non? Claro, e aparte os concertos son importantísimos. Eso é, para nós é o principal, desplegamos toda a nosa enerxía no directo. Nós o que queremos é que a xente o pase ben, disfrute dese tipo de música, e, bueno, eu penso que
normalmente, o sea, sempre transmitimos esa alegría que nos embarga cando tocamos xuntos, porque disfrutamos moito e penso que o público tamén disfruta. Ou ata agora foi así, esperemos que siga así, e moito máis, non? Eres o que compón da banda? Sí, eu son o compositor, sí. Os meus compañeiros axúdame nos arranxos. Eu chego cunha canción, eles me fan suxestións, pois mira, isto quedaba mellor así, xa. Entón as cancións non serían o mesmo tamén sen esa colaboración dos meus compañeiros. Tengo country, este estilo de country, unhas letras asociadas, un leitmotiv, uns cánticos propios, Sí. ou ten, non sei. Sí, moitas veces a maioría das letras como me remiten a ese tipo de cancións, pois como decía, Johnny Cash ou Dolly Parton ou que tamén versionamos por outra banda algúns temas deses. Por exemplo, esta que soaba, Non esperes por min meniña, a historia dun home que está no cárcere e que sabe que non vai sair do cárcere nunca máis e dille, pois, nun acto de xenerosidade, o personaxe, o narrador, dille a súa parella que non espere por el, non? Que é un tema moi recurrente no country, xente que está no cárcere ou que está nunhas condicións difíciles, pero que son persoas moitas veces máis xenerosas do que os nosos prexuizos nos din, ás veces, non? Tira aí, non? Tira aí. É verdade, que o podes pensar e o country ten esa... Sí, se pensas eso, no cancioneiro, pois Sí, sí. eso, Johnny Cash ou moitos máis, non? Ou digo, por decir os máis coñecidos, van por aí, non? Nas vidas difíciles da xente pobre de América, de Estados Unidos, vale. Contame a banda, quen te acompaña? Que música, que instrumentalización ten a banda? Pois temos unha formación, poderíamos decir, clásica do rock and roll. Temos eu como guitarra rítmica, voz principal e a armónica de cando en vez. Temos o baixista, Óscar, que fai coros tamén. A batería, David Hidalgo Finidi, que tamén fai coros. E a guitarra solista, o maravilloso Pablo Gallol. Bueno, pues aí está. Ten un oco o country, estes estilos a veces denominados underground, a veces incluso secundarios, terciarios. Parece que en Galicia que si o tradi, que si incluso a música urbana ten o seu oco, ten o seu espazo. Os festivais programan este tipo de xéneros? Sí, non tanto tal vez como vou dicir, como debería, porque claro, é a música que me tira a min. Pero é certo que ás veces poñemos a etiqueta de country a unha cousa moi específica. Claro, nós decimos o son americano, porque dai nace o rock and roll, ten un vínculo co blues, e como decía, con todos os sons do Atlántico, das dúas beiras do Atlántico, en realidade, non? Entón, eu penso que é un xénero que a case todo o mundo lle vai gustar, que é un xénero tamén divertido, porque tamén é a nosa intención, non? Que a xente o pase ben, as letras tamén penso que todo o mundo se pode identificar ou empatizar con esas cousas. Penso que é un xénero moi aberto no que caben moitas cousas, non? Ora chega a pregunta destas que facemos habitualmente. Vos que estades dentro, como está Galicia culturalmente falando? Como está Galicia de bandas emerxentes, de bandas noveis, de bandas de veteranos que siguen pasando ben tocando? Bueno, é que nós somos tanto veteranos como novatos. Entrades en varios paquetes. Claro. A ver, sempre tocamos, pois xa levamos, a ver, todos os do grupo rondamos... E por outras bandas, entendo. Efectivamente. Que isto é así. Os do grupo rondamos os 40 anos e levamos tocando dende rapaces. Veteranos con 40, xa vos definides veteranos con 40? Sí, pero se empezas con 20 e pico, é ademais, claro. Hai uns anos ter 40 para o rock and roll e tal era ser vello. Agora, é verdade. Agora xa non é tan así. Bueno, vemos que en Galicia aí hai un florecer e, por sorte, en galego tamén, non? Música feita en galego que bebe das raíces ou bebe de outros xéneros de fora, pero dándolle o noso toque. E cando imos fora de Galicia, o noso toque notas, ainda que ese tipo de música non nacerá aquí, ás veces tamén, non? Como sabes, temos unha campaña que é o Fala que Fala, que pasou por un centro onde bueno, pues impartes, non? Distintas materias que hoy es ordes, que dicimos que o galego está de moda, sobre todo a nivel cultural. Non nos casamos de repetir que en galego se chega a unha final de Eurovisión, que en galego se pode facer series importantísimas que triunfan en diferentes lugares do mundo, e que moitas veces nos que vivimos en Galicia a veces como que tiramos para atrás do propio galego, pero que cando saímos o galego está máis vivo que nunca, potencias o galego, programas en galego, temos aí esa doble vara de medir co galego. Claro, porque, a ver, en Galicia, a min doeme decilo, pero aínda existe ese complexo
por que non decilo, de inferioridade, polo menos a nivel lingüístico, sempre temos metido na cabeza ou nos criaron, ou bueno, as circunstancias históricas, non? Nos din que non imos a ningures con isto, cando, bueno, Galicia é un país pequeno, pero como outros países pequenos ou grandes, se apostan e se identifican plenamente con eso e se sinten orgullosos, poden ir a todas partes. Como decía antes, o noso selo, como galegos, vaise notar, tanto na música como na literatura. Temos unha idiosincrasia, pois, por exemplo, a retranca, no? Que nós tamén metemos nas cancións, sí, é country, pero aí temos a retranca galega. Entón temos un selo na lingua e alén da lingua do que temos que estar orgullosos e tirar para adiante con iso. Non? Din que a cultura, e penso que así é unha ferramenta que se pode utilizar moito pois para as injustizas, para mudar o que está acontecendo, para meter ideario político, se se quere ver así. O country ten cabida para todo isto? Sí, claro. Vos, sí? Claro, aproveitades a cultura para... Sí, eu como son o letrista, digo, o compositor, eu sí que meto nas letras, pois, eso, con certa retranca, porque, bueno, tampouco vamos a estar aí predicando, non? Inda que xogamos tamén co chiste de que somos telepredicadores ao estilo americano, non? Nalgúnas cancións. Pero sí, metemos, por exemplo, temos unha canción dedicada ao sistema de ferrocarriles de Galicia, que non funciona todo ben que debería. Esta preocupación por que chegue o AVE, en cambio, para ir de Santiago a Lugo entrega imposible. Bueno, algo de eso hai. Metemos cancións sobre, bueno, o que supón ser traballador e loitar na vida por seguir comendo e chegar a fin de mes. Bueno, estas cousas, pero sempre, bueno, con matiz, xa digo, de pasalo ben. Sí, te retranca que moito moi galego. Claro, claro. A ironía levada ao galeguismo. Iso é. Como vai ser o concerto? Como son os concertos? A xente que se achega ao CEGAC o sábado ás 8 da tarde, que se vai atopar realmente? Pois eu creo que vai ser, insisto, divertido, porque a nosa pretensión é que a xente o pase ben, baile, máis alá dos contidos das letras e tal, que se a xente as escoita, pois moito mellor, claro. Pois temos agora mesmo un repertorio dunhas 20 cancións, e tocaremos sobre 15, 16, facemos un par de versións tamén de clásicos americanos, e, bueno, interactuamos ca xente, co público, bromeamos, intentamos dalo todo, claro está. Tamén me gustaría comentar, perdona, Álvaro, que este concerto vai con o que se chama agora entrada inversa, o que se chamou toda a vida pasa la gorra, non? Sí, por que non dicilo? Sí. Pasa la gorra, así que, por favor, traede moedas de prata, de ouro e billetes de dólares ou euros ou o que queirades. E que xa non imos con solto. No, é verdad, por eso hai que insistir. Antes, o mellor, nos vellos tempos non había que insistir. Tiñas o billete, tiñas os 5 euros, tiñas os... Claro, é que cobrar por Bizum nestas circunstancias, ou non levamos a terminal da tarxeta tampouco, ainda non estamos metidos tanto neso. Pero bueno, de momento que nos dean solto. Entrada inversa, que é o que a xente valora efectivamente, intelectualmente, do que está recibindo culturalmente, e aí, pois, ao final... Hai un mínimo nas entradas inversas, non? Non hai mínimo. Non hai por que, bueno, a ver, que a xente goce... Entrada inversa mínimo, tanto. ¿No? Claro, bueno, pero nós confiamos no criterio... Ao final é poñer custo a unha entrada, eso, sí, é verdade. Confiamos no criterio do público, que saiban valorar, queremos o noso público, o noso público intelixente, nos quere a nós, mira como fago a pelota aquí. O que sexa será benvido. Agradecidos de que veña todo o mundo e todos estades invitados a pasar un bon momento con nós. Polo que escoitei, dentro de pouco xa cancións traballadas dun xeito quizáis máis profesional e non tan artesanal, que a veces o artesanal tamén ten a súa o seu gusto, pero nas plataformas e demais, non? Estaremos atentos. Eso é, acabamos de gravar aí, bueno, o mes pasado, en abril, estamos pendentes de que saian 4 cancións que xa tocamos en directo habitualmente. Estamos pendentes e xa anunciaremos en Instagram, en @unsbanda, cando saen publicadas en Spotify, Apple Music, todas as plataformas. Será dentro semanas, de pouco. meses. Tal vez a semana que ven, ou máis ou menos. Bueno, pronto, moi pronto. Entón, este concerto tamén nos sirve un pouco para anunciar ese lanzamento. Oye, pois Xavi Ferreiros e o resto da banda, que seguramente este escoitando agora mesmo o seu compañeiro, Uns Banda nas redes sociais, para estar ao tanto de que tamén se fai country, se fai rock, en galego, na nosa terra, e que este sábado pois hai un espazo, como é o Espacio X no CEGAC, espazo xe,
Espacio X, a partir das 8 da tarde con entrada inversa para disfrutar da música en directo desta banda que lle seguiremos a pista agora mesmo. Xavi, algo máis que engadir? Pois pouco máis, que espero que vexamos a todo o mundo, a todo Compostela ali, que creo que caben ademais no Parque de Bonaval. Os cantos ali. caben, Nada, encantado de estar aquí e esperemos Igualmente. que vos guste a nosa música e moitas gracias a Radio Líder. Veña, pois agora graciñas a ti, Xavi, por vir. E agora sí que vamos a escoitar enteiriña esa letra que facía mención hai un anaco Xavi. Non esperes por mí, meniña.